funcionarios, nin caciques, nin parados, nin reis, nin bispos, e moito menos empresarios. Os monos non son sumisos, nin serviles, nin se deixan colonizar por outras tribos. Os monos só seguen a lei da selva. Un chimpancé común pode masturbarse ata 15 veces o día. ¡15! Sí, señora, 15 veces. ¡15! Ahí estamos, Alba. Yo paso el mortero, te lanzo mi llama, mi lengua de fuego. Os monos non exterminan outras especies, nin envenenan os ríos, nin fabrican armas nucleares, nin celulosas. Os monos non van á igrexa, nin ao fútbol, non teñen televisión, nin coche, nin chalén marinador. Nunca verás a un mono na cita ás 12 da mañá gastando os cantos do lugar en pimple e comendo orella con máis furia que Mike Tyson.